Como vedes, estou acompañada por Lucía Pérez, que nos ven a dar unha boa noticia, que é o comenzo de outra festa que esperemos que se manteña no tempo. Un aplauso para Lucía. Bueno, pues boas tardes a todos e a todas. Estou moi contenta de estar aquí con vos e a pena vai ser que non deguste ese cordeiro que me queda pendente para a próxima. Señora alcaldesa, queda xa eso xa inaugurado, é pendente. A sorpresa que vos traemos aquí a todas e a todos é que o próximo 7 de agosto, gracias á Consellería de Cultura da Xunta de Galicia, traemos un concerto con toda a miña banda, con todos os meus músicos, aquí a Larouca! E vai a ser un concerto inesquecible para todos, nós vamos a facer todo o posible para que así sexa, e como sempre digo, estou feliz de vir ca miña banda, con todo o meu equipo, o noso rural, que ten que estar máis vivo que nunca, e que eso é, por suposto, gracias a todos e a todas para que sigan con este impulso e con todas as ganas. Así que esperámosvos o 7 de agosto aí en Larouco. A invitados para que disfrutemos todos da música en directo. Gracias. Bueno, pois o día 7 teremos a Lucía, que nos fará unha noite increíble. E o día 8 teremos a primeira edición do Vitis Lumen, que é unha nova ruta de adegas que se vai a facer no barrio